As poesías dispersas de Luz Pozo proxectan numerosos trazos da súa personalidade. Dende a perspectiva temática, interese pola relixión, amor, natureza ou polo próximo, con poemas, por exemplo, sobre loanzas aos máis achegados. E dende o punto de vista formal vemos certo hábito de retocar poemas dela mesma que xa foran publicados. Así mesmo, observamos unha evolución temporal dende os metros clásicos, como o soneto, cara a unha métrica e rima que tenden a voar en liberdade. Unha liberdade garciana.